Iglesia, Iglesia. que non incumprimos a lei, hombre, por favor. Esa é outra cousa, esa é a segunda parte. Bueno, A segunda A parte mellor é a primeira, claro. vamos a ver, mira, vamos a votación deste Señor tema. secretario, estas cousas non valen para Esto nada. no, está debatido, No, está está debatido. opinar tamén, porque é Está unha lei. debatido totalmente. Vamos a Si ir a es votación. sobre estas cosas, se no, causa no, alguna dúbida, Esto no entra. No entra, Es una no cuestión política. no es cuestión política. Venga, Non está dentro das vamos a votación. Veña, en contra y ustedes A mí a me favor. gustaría saber que entra dentro Que ten que das asesorar dentro do pleno se é lei ou non é lei. Estamos falando de ordenamiento Iglesia, jurídico e para non poder, podemos Iglesia, para poder asesorar, ter que pedirnos autorización e eu xa dou. A ver si Pero pero non é que no, no O secretario ten a obligación de asesorar. No, pero non Que asesore ben ou mal é outra non cousa. de calquer forma, É Iglesia. outra cousa. De calquer Eso forma tamén non. vamos, No, tamén somos asesores, asesorar, Asesorar. xa está, hombre, que non hai que... A ver, estas No, cousas